Agora imos a facer a carga masiva dos alumnos existentes. Dos alumnos seguintes, perdón. Vou facer un exemplo con 3 deles, non os vou a poñer todos, vale? O primeiro que temos que facer é no arquivo este, de subir alumnos Moodle CSV, que podedes descargar no curso de Moodle, no módulo 2, aquí o tedes en recursos para descargar o formato, vale? Entón, neste arquivo, o que facemos é dar de alta os usuarios. Fixadevos. Por exemplo, vou a dar de alta a Cautar. Cautar é a primeira inicial do apelido. Fixadevos que como o contrasinal é o mesmo para todos, podo pinchar e estirar e se copia, vale? Cautar. Saide. Co correo pasa igual, son correos ilimitados, só cambia o número de alumno, non poden coincidir porque esta versión de Moodle non permite, e tamén os imos matricular por rol de estudiante, o que pasa que o rol, ao non ter curso, podemos eliminar esta cosa, vale? Isto é o mínimo exigible para dar de alta a un usuario de forma automática no Moodle. Ben, unha vez temos os usuarios creados, damos a agardar. Fixadevos nunha cousa. Este arquivo ten que aparecer con extensión CSV, senón non nos vale para a carga masiva de usuarios, de acordo? Ben. Xa o teño guardado, pecho e vou á miña aula virtual. En usuarios, vou a subir usuarios. Podería parecer que en acciones de usuario masivas, pero non. Imos facelo en de subir usuarios. Vale, aquí, dime que seleccione o arquivo. O arquivo o teño en as caras. Vale, agora no indicador temos que usar coma. Por que? Porque o formato CSV o que fai coa folla de cálculo é convertido en un ficheiro de texto cuyos campos están separados por comas, de acordo? E doulle a subir usuarios. Apareceme a lista de usuarios que vai a subir. E logo unhas condicións, agregar solo novos, pasar por alto usuarios existentes, crear contrasinal se necesario, bla, bla, bla. Botolle unha ollada, eso sí, cando faga de verdade, e doulle a subir usuarios. Vale? Estáme a decir que subiu estes usuarios. Usuarios creados 3, usuarios con contrasinal débil 3, dame igual, e errores 0. Moi ben. Pois teño errores 0, sei que subiu todos os usuarios que había na lista. De acordo? Doulle a continuar e comprobamos en usuarios que temos os usuarios creados, aínda que se dixo que non había erros e que os dou de alta, sei que os vou ter. E con isto remataría esta parte da práctica.